Todo esto empezó como algo genial, como algo diseñado para amar. Todo el día pensando en ti, en tu sonrisa que daba ganas de vivir. Pero todo lo bonito tiene un final. Quero dar as gracias tamén á directora xeral por estaros aquí, para nós é moi importante saudar a alcaldesa Nava Castro, alcaldes de Mondariz, Mondariz Balneario, As Neves, concelleiro de Salvaterra. Os preguntaredes por que están hoxe aquí pois os alcaldes de Mondariz Balneario, Mondariz, As Neves e Salvaterra. O noso motivo porque estén aquí é porque queremos reforzar o talento xoven, e o ano pasado quedou moita xente sen poder participar, xente que estudiaba na nosa localidade e outra que quería participar sen ser na nosa localidade. Ampliamos o concurso a todo o condado e agora xente destas 5 localidades vai poder participar. Ademais diso, todos os que estuden nas nosas escolas, xa sean de música, de cociña, pois nos institutos, xente que sea de fora de aquí, de Vigo, de Pontevedra, que veñan a nosa localidade a estudar, van poder tamén participar no noso concurso. Pido a implicación dende aquí, pois dende a Xunta, que sei que a teño, a Concello, pois aos directores, aos profesores, a todos os que poidades, porque ao final o talento xoven é unha semente. A terra temos boa, que é Galicia, e a mocidade daqui da nosa comarca do Condado, e nós pomos a semente con concurso, entre todos os demais temos que regar esa semente para que sexa un árbol grande, forte, con ramificacións de diferentes disciplinas, e que podamos conseguir grandes éxitos que xa se conseguiron este ano. Pois temos que ver que Uxía Loureiro, por exemplo, que foi campeona do talento xoven na disciplina de moda, pois acaba de ser tamén campeona no Xuventude Crea, que é o concurso a nivel autonómico, e tamén Anso Muiños, que tamén é de Pontareas, na categoría de DJs. Uxía Loureiro, aparte, facendo pois unha referencia ao noso povo, como son o Corpus Christi, que se chamaba a colección, e un homenaxe aos alfombristas. Nada máis, pido a colaboración de todos e todas, e consigamos que a mocidade teña un espazo para crear, que continúe pois expresándonos esa arte que teñen todos os rapaces. Vale, vou dar paso a un vídeo que temos aquí do ano pasado. Grazas. Tres deseos puedo cumplir, yo te cuento el secreto, tengo todo. Oigo truenos si no estás. ¿Qué me has hecho? ¿Dónde estoy? Se me aparecen 1000 planetas de niña. Marina, es que no me ves. Le vas a comprar un mes. Cantarte que quiero que escuches mi voz.
esta é a primeira edición de Talento Xove, onde pois hai 10 disciplinas distintas e presentáronse 300 traballos. Eso quere decir que presentáronse 300 rapaces e rapazas que son talentosos e que lles gusta pois a arte. Bueno, pois moi boas tardes a todos e a todas. Quero dar as gracias a Nava Castro, a Cristian, ao concelleiro e ao Concello de Ponteareas en xeral por invitarme a estar hoxe aquí con todos vos. Dar tamén a benvida aos alcaldes e concelleiros do Condado. E nada, eu quero decir que eu levo 7 meses como directora xeral de Xuventude e sempre digo, o meu primer acto oficial como directora xeral foi aquí en Ponteareas e foi na final de cociña do Talento Xove do ano pasado, bueno, deste ano, non? Foi no 24. E claro, eu cheguei un pouco pois, con cero expectativa porque eu non sabía que me iba a topar ali. E a verdade é que me encantou. E o que eu non sabía era que despois me iba a topar na miña propia dirección xeral con un programa que eu xa coñecía, pero con un programa co que me iba a volcar, porque realmente é un dos programas da dirección xeral que máis me gustan, porque creo que é un programa fundamental para axudar a mocidade, non? Creo que é moi importante que apoyemos a mozos e mozas artistas, xa non só no ámbito da música ou no ámbito das letras, sino tamén en cociña e en outras disciplinas que nos reforzamos no Xuventude Crea deste ano. Este ano tiñamos como novidade a especialidade de DJ e a especialidade de creación de contido e deuse a casualidade de que como Ponteareas é terra de artistas, o gañador desta nova especialidade é de aquí, Muiños, como comentaba Cristian, e tamén, como ben comentaba, a gañadora de moda tamén de Ponteareas. Aínda nos quedan moitas finais, polo tanto non descartamos que sigamos tendo gañadores de Ponteareas. Animarvos a que o fagades, porque vos sodes non só a xeración do futuro, sodes a xeración do presente, porque estades creando, porque estades presentando proxectos importantes e proxectos que seguramente levarán o voso concello e a Galicia a lugares moi importantes. Hoxe quero dar a noraboa a estes 3 artistas que nos deleitaron aquí coa súa música. Hoxe vémonos aquí no Salón de Plenos do Concello de Ponteareas, pero seguramente dentro de moi pouco os veremos en grandes escenarios de Galicia e seguramente tamén do panorama nacional. Así que, noraboa, animar a mozos e mozas a que se sigan presentando este tipo de certames, tanto a nivel municipal como a nivel autonómico, e moitísimas gracias a todos, gracias por terme aquí, Nava. Pois moitísimas grazas a todos e a todas, moi boas tardes, sobre todo pois agradecer a directora xeral, a Lara, que se achegase ata aquí, no? Onte estábamos precisamente tamén entregando os premios de Xuventude a nivel provincial na Deputación de Pontevedra, que tamén pois se presentou moitísimos xoves pois da provincia, no? E tamén agradecer o esforzo, o traballo de Cristian, que dende o primeiro momento pois confiou neste proxecto, que tiñamos algo que contar e sobre todo darlle oportunidade a todos os mozos e mozas que queran ensinar o seu talento e que, bueno, pois de aí teñamos algo que dicir e, por suposto, animalos tamén a presentarse no Xuventude Crea, que para min, pois, como dicía a directora, pois un grande proxecto e unha oportunidade, non? Contamos aquí con pois os teloneros, non, de Alteanos, que foron no ano pasado pois gañadores do certame, e por suposto cos alcaldes, non? A que nas miñas palabras sí que son de agradecemento, sobre todo pois por sumar este ano na zona do Condado e que
este proxecto, esta segunda edición, pois sexa máis ambiciosa, participen máis xente, veciños e veciñas do Condado, por iso agradecer ao Concello de Mondariz Balneario das Neves e de Salvaterra, que estean aquí con nós. Pero claro, aí tamén os directores e as directoras, os profes, tedes tamén moito que dicir e animar aos vosos alumnos e alumnas a que se presenten. Nós temos tamén hoxe unha presentación ás 8 da noite no Culturgal que se está a celebrar en Pontevedra, presentando a nosa residencia artística, porque o que queremos é lanzar dende aquí, dende que nos presentamos, queremos dar a oportunidade ao arte e á mocidade, e por iso vamos a seguir neste camiño. O mellor non temos eses premios económicos, non, que tamén pois enganchan, non merecen a pena, non? Pero polo menos aquí o que sí, o que queremos é darlles esa oportunidade, ese recoñecemento e seguir dicindo que se aquí houbo un Reveriano Soutullo, un Rogelio Groba, un Rogelio Lorenzo, un Alfonso Quinteiro, moitísima xente, non? Pois que, porque non a xuventude que comeza, pois teña esa gran oportunidade. Sabemos que hai semente suficiente, sabemos que se nós axudamos desta maneira, pois seguro que vai surdindo bastante máis talento e o agradecemento non só aos alcaldes, senón a propia administración autonómica que confía, que crea e con a presencia da directora pois está dando ese aval de decir que presentémonos todos en este proxecto que o ano pasado para min foi un éxito, por eso estou agradecida a todo o equipo da Concellería de Xuventude e a Cristian sobre todo, pois porque sinceramente sorprendeume. Despois deste paso, pois é o seguinte, que podese presentar os premios da provincia e, por suposto, Xuventude Crea, que para min é dos mellores proxectos que existen para poder lanzar e apoiar a todos os creadores. Moitísimas grazas.